As longas colas que se formaron ao redor da carpa instalada na Alameda dende moito antes da súa apertura dan idea do éxito desta degustación na que se serviron entre 3 e 4.000 racións de berberecho. Vamos a dar empanadas de millo e de trigo de berberechos e logo un arroz con berberechos caldosiño que tamén creo que vai gustar moito. Con arroz ou en empanada, os comensais deron boa conta das súas especialidades, destacando a excelente calidade da materia prima, posto que o berberecho se atopa nun momento óptimo. Moi ben, porque a verdade tivemos que esperar moito, pero valeu a pena porque está moi rico. Este ano está formidable. O berberecho de 10, si é boísimo, excelente. O mellor berberecho do mundo e aquí está, boísimo, de verdad, boísimo. Pois está moi bo. Pois hai que poñelo máis en valor, que é un produto noso moi importante, que sustenta a economía da comarca e que já hai que dar máis importancia da que ten hoxe en día. A degustación popular puxo o punto e final ás xornadas de exaltación do bivalvo, iniciadas o xoves coa visita de Alberto Chicote. O venres inauguráronse as xornadas técnicas coa asistencia de numerosos expertos, que ademais de analizar diversos aspectos sobre o cultivo e a comercialización do berberecho, avanzaron na necesidade de conseguir un selo de calidade. Coincidenos co logotipo da marca de calidade Berberexo Noia Pesca Artesanal Rías Galegas, non? O cal en xaneiro vamos falar con todas as conserveiras para que o poñan na lata como marca do berberecho de Noia. En vista do éxito desta segunda edición, as xornadas teñen garantida a súa continuidade en vindeiros anos, nos que o Concello, a Confraría, Noia Histórica e as entidades colaboradoras seguirán a sumar esforzos para poñer en valor o principal recurso da economía noiesa. E creemos, ademais, que este é o camiño que hai que seguir nos vindeiros anos, seguir impulsando esa labor de promoción deste artículo que pouco a pouco vaise consolidando e ademais seguir traballando nesa marca de calidade que o identifica.